O Museo Internacional da Cornamusa naceu ca filosofía de albergar os instrumentos máis destacados da historia, dende gaitas máis primitivas ata as gaitas máis evolucionadas, que son as célticas. Para poder ser considerada gaita é imprescindible que teña fol. O vocablo gaita, digamos, ten orixen, é un vocablo árabe. Gajda, en árabe, significa cabra. E iso dá orixen ao instrumento que nós chamamos gaita. Por exemplo, en Alemania chamanlle Dudelsack, sac é o saco. Digamos que nas linguas romances conformouse o vocablo moderno. Chamamos que decimos bagpipe, o Dudelsack, o Mozzelsack. Estamos referindo xa un vocablo novo. Sin embargo, se dicimos gajda ou neamban, estamos referindo xa a un instrumento de orixe máis primitivo. Entón, para consideralo gaita, nos punto de vista, ten que levar como albergue pois o fol. A forma en que estes instrumentos chegan a Ourense é do máis variado. As últimas incorporacións chegarán tras a Xuntanza Internacional de Gaiteiros. Van nos traer dúas cornamusas novas de Xeorxia. Digamos, é unha zona que tamén se conservaron as cornamusas antiguas. A gaita primitiva, digamos, non leva o ronco das gaitas occidentais. Entonces, cada vez que temos un motivo para traer aquí xente a actuar á xuntanza, pois procuramos que traiga eses instrumentos. E é dicir que con cada gaita, aínda que cada gaita é distinta, pero consigo leva unha forma de cultura. A representación máis antigua que temos da gaita está en Irán, que é do siglo VI despois de Jesucristo. Entón, bueno, non precisamente donde ahora mismo viven as gaitas con máis forza, como, por exemplo, no mundo céltico, iso non significa que sella o orixe da gaita para nada. Outra das incorporacións é unha exposición pictórica de grandes gaiteiros. Ademais, teñen un sistema de QR a través do que se pode consultar toda a información de cada artículo exposto en varios idiomas. Esta exposición pictórica feita por un pintor gaiteiro, Xosé Casal, da Coruña. Entonces, pois, empezamos a pintar aquelas figuras máis emblemáticas do mundo da gaita, desde o gaiteiro de Penalta do século XIX, o gaiteiro de Ventosela, Aurea, por exemplo, Rodríguez, que foi a reina da gaita, e polo ano 1900. Un grupo de rapaces do campamento urbano visitaron estas instalacións, das que saíron máis que sorprendidos co aprendido.